Grande señor Corvo, Mouro y Agüeiro, na xada fría do mes de xaneiro. Grande señor Corvo, con grandar inquedo, súa voz un agoiro que nos mete medo. Mouro como a noite o señor Corvo, mais mouro que a noite seu graznido torvo. Grande señor Corvo, e dá medo velo, seu duro graznido semelle un coitelo. Semelle un coitelo a cortar o vento, a cortar as cousas e máis o contento. Grande señor Corvo, con graznar maldito, non lle teño medo que me importa un pito.